Un novo instituto para Navia é unha necesidade imprescindível e unha reivindicación histórica da veciñanza dese barrio do conxunto da comunidade educativa. E é por iso que dende o Bloque Nacionalista Galego temos que instar, temos que chamar expresamente tanto o Concello de Vigo como sobre todo a Xunta de Galiza a desbloquear a posta en marcha deste proxecto. Dende o BNG temos que denunciar como un acto de evidente e obscena propaganda o anuncio que onte facía o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, a respecto da inclusión dunha partida de 14 millóns que en realidade serán 6,9 nos orzamentos da Xunta para o ano que ven para este proxecto dun novo instituto para Navia. O único certo e verdade é que a día de hoxe a Xunta de Galiza do Partido Popular por non dispón nin do proxecto para poder construir ese novo instituto. Todo foron excusas até o momento. Primeiro, que había que aprobar sí ou sí o plan parcial de Navia para poder ter o instituto, cousa que era falsa, aínda así aprobouse. Agora o problema é o bloqueo na tramitación burocrática da cesión dos terreos municipais para poder construir este centro cun intercambio de propostas de convenio entre Xunta e Concello, entre Concello e Xunta, que ningún dos dous está disposto a firmar. É claro e evidente, en opinión do BNG, que durante todos estes anos a Xunta do Partido Popular estivo tomándolle o pelo á cidade. Mentíronlle descaradamente á comunidade educativa dos centros públicos de Navia, mentíronlle á veciñanza de Navia, mentíronlle ás viguesas e os vigueses, porque en realidade nunca quixeron poñer en marcha este instituto. Pero tamén temos que denunciar que non todo vale. E neste sentido temos que reiterar que nunha cuestión tan importante, nun proxecto tan importante como é dotar o barrio de Navia dun novo instituto, o goberno municipal de Abel Caballero non pode instalarse nese xogo perverso do canto peor, mellor. Hai que sentarse a cooperar entre administracións, hai que desbloquear dunha vez por todas esta cuestión, hai que facilitar que se poida materializar canto antes, que se poida facer realidade canto antes este novo Instituto de Navia. Iso o único que exixe é deixar de utilizar como arma na lea partidista un asunto tan importante para Navia e para o conxunto de Vigo.